O Museo do Gravado de Artes acolle unha exposición sobre a memoria fotográfica de Ribeira. Conta con imaxes da vila durante o primeiro terzo do século XX. Baixo o nome de Unha estampa de Ribeira a comezos do século XX, o Museo Gravado de Artes inaugura unha exposición que percorre a memoria fotográfica da vila entre os anos 1900 e 1930. Os documentos pertencen a Manuel Cores, fotógrafo afeccionado da época, que deixou como herencia unha colección de imaxes que reflexan a Ribeira e os habitantes da época. Esta colección rescatou no seu neto, Daniel Bravo Cores, que revelou os negativos en cristal para ensinarlos a toda a vila. Na presentación da exposición, o alcalde de Ribeira destacou a importancia de divulgar este material de tanta importancia histórica. É moi importante tamén que teñamos presente non só conservar ese material, senón tamén a importancia de divulgalo, porque estou seguro que hai moitas xeracións que non coñecen aspectos fundamentais da historia de Ribeira e, por tanto, temos que dalos a coñecer. Para calquera alcalde debería ser un orgullo presentar un libro e unha exposición que fala un pouquiño máis do noso concello, de como somos, de como fomos e tamén que nos pode dar chaves de como imos ser no futuro. Sobre todo, os historiadores sabeno ben, non? Se queremos non repetir certos erros, temos que coñecer a nosa historia. E, por tanto, pois a historia de Ribeira está aquí neste libro que espero que desfrute.